Ola, que tal? Como están? Moi boas noites. Benvidos a unha nova edición de Minutos de Xogo. Hoxe luns día 10 de febreiro. A continuación veremos o que deu de si esta fin de semana deportiva para os nosos principais equipos. Analizaremos o empate do Racing de Ferrol en Avilés e veremos como lle foron as cousas aos nosos equipos de baloncesto, ben, con dous victorias, e os nosos equipos de fútbol sala, mal, con dúas derrotas. Ademais, na recta final do programa falaremos de artes marciais, de Aikido, cun curso que se celebrou no pabillón Gómez Nolla de Caranza o sábado e o domingo que organizou o Clube Bunkai, e tamén daremos un breve apunte do que está por acontecer este xoves cunha nova edición da Gala do Deporte Ferrolán. Este é o menú para os vindeiros minutos, así que sin máis, comezamos. E o facemos polo final, polo partido que pechou a xornada para os nosos equipos, ese Real Avilés 1, Racing de Ferrol 1. Empate positivo para os verdes que foron de menos a máis nun partido onde estiveron bastante mellor na segunda metade, onde deron a sensación de que puideron levar os tres puntos tras un comezo dubitativo. Un tanto de Manu Barreiro serviu para ese punto que mantén o Racing na terceira posición da táboa. Para como empezou a cousa, rematou bastante ben para o Racing de Ferrol. Difícil partido que se preveía ante o Avilés en terras asturianas. E así foi. Pese ao tropezo de 7 días antes dos verdes, se podía falar de dúas escadras en moi boa racha. Uns buscaba manterse na zona nobre, os outros entrar. E mira por onde ambos o conseguiron. Reparto de puntos tralo empate a un final entre avilesinos e ferroláns nun partido que tivo unha metade para cada un. Iso sí, o Racing lle puido costar caro a súa entrada no partido. Fríos, sen presión e sen elaboración de xogo regalaron a primeira media hora. Despois melloraron e acabaron máis enteros, os que puideron rematar, claro, porque outra vez dúas lesións fixeron modificar os plans de Aira. Xa dicimos que o Avilés foi moi superior tralo a subida inicial. Os 4 minutos xa meteron o medo no corpo, pero Camacho se encargou de evitar o gol. Pouco despois, Pumar pedía o troco e o árbitro entraba en xogo ao non asubiar unha falta clara que sería cartón vermello para o último defensor asturiano. Os corners puxeron en apuros o Racing. Houbo fortuna, pero no 27 chegou o que parecía inevitable de seguir así. Xogada pola esquerda, pasa atrás e gol do Avilés. Curiosamente, o golpe serviu para espabilar os ferroláns. Non moito tampouco, pero principiaron a asomarse á meta local. Pablo Rey con dous lanzamentos foi o máis incisivo e Manu Barreiro non chegou por dous dedos a un balón de gol. No limbo, unha clara man que o colexado non quixo ver e quedaría un penalti aos nosos. Malísima arbitraxe que permitiu moito aos astures. Descanso e reanudación. Nada máis comezar, volveu Dani Rodríguez e se notou. O Betanceiro con acertos e erros ten claras ideas. Deu saída ao balón e mellorou o xogo ofensivo do Racing. Os verdes estaban máis enteros e deron un paso adiante. Ollo, ese embargo, tivo que aparecer Camacho para cunha soberbia parada evitar o 2-0. Foi o único perigo do Avilés no segundo acto. Os homes de José Manuel Aira querían máis e o conseguiron. Marcos centra dende a dereita, Jorge non chega, si Barreiro que controla e remata en área pequena. 1-1 e media hora por diante. 30 minutos onde o Racing foi mellor, dentro do respeto que se tiñan uns e outros. O malo, lesión de Pérez, non parece grave, vaya tarde. No campo había esa sensación de perigo que facía pensar en que se podía regresar cos 3 puntos. Sen ocasións demasiado claras, ata o tempo engadido, cando Jorge ativo, pero errou. Final é 1-1 que deixa os dous equipos dentro dos 4 primeiros e que fai que os nosos regresen bastante satisfeitos. Xornada número 25 rematada, ou case, porque se aprazou o Coruxo Oviedo polo mal estado do céspede vigués. Racing mantén a terceira praza con 42 puntos e se queda 3 da dupla cabeceira e 4 por riba do quinto. Boa situación para afrontar outro deses partidos que valen dobre. O vindeiro rival en pasar pola Malata será o Guijuelo, segundo clasificado. A posibilidade de coller e pasar os salmantinos é moi apetecible e supondría un paso máis cara adiante para un Racing que outra vez máis volverá a mirar cara a enfermería para ver con que pode e con que non pode contar. Despois, no campo, os que estén intentarán continuar mirando cara arriba.
E continuamos con boas novas que chegan dende o baloncesto cun triunfo máis do Universitario de Ferrol na Liga Femenina 2. As nosas cumpriron cos pronósticos e venceron na pista do colista do Universidade de Valladolid, sen grandes alardes, pero con solvencia, 52-73, nun partido que dominaron prácticamente en todo momento. O equipo segue arriba, continúa moi forte e agora se entra nunha fase importante da tempada con duelos directos ante os outros conxuntos de arriba. Xornada curiosa para o Universitario de Ferrol. As azuis fixeron os deberes, vencer na pista do último clasificado como todo o mundo agardaba. Incluso chegou outra boa nova, a derrota do Cáceres que rompía ese trío cabeceiro tras moitas datas. Pero precisamente por iso, o Uni perdeu o liderato que o colle o Ensino de Lugo que vencera as nosas na primeira volta. Un puzzle que está aínda a medio facer, xa que entramos nas semanas decisivas de competición, onde os favoritos se volverán a ver as caras. Antes, trámite cumprido ante Universidade de Valladolid, nun duelo sen demasiado brillo que as rapazas de Lino López levaron a tiróns, mixturando minutos bos con outros menos bos, pero onde o triunfo sempre estivo claro. 52-73 final, que serve para non fallar onde non había que facelo e seguir coa boa liña. Sempre gusta medirse co líder e por iso as pucelanas saltaron o parquet motivadas. O Universitario, tranquilo e anotando con certa fluidez que lle permitiu impoñerse por 4 no primeiro parcial. No segundo, as ferrolás puxeron as cousas no seu sitio. A defensa gañou en intensidade e frearon case todas as acometidas das locais. O xogo interior dominaba e Cris Pedrals dirixía. 20-37, camiño dos vestiarios e a victoria moi encarrilada. Sen embargo, a relaxación saiu a estea, mala saída do Unitral o parón, moi mala. O ataque non atopou o seu ritmo, só 5 puntos anotados en 10 minutos, o que serviu para que o Valladolid se achegase a 4. Tocaba espabilar e espabilaron, o último período foi todo o contrario. Dende fora e dende dentro, a escadra departamental si fixo dano e pegou o último estirón que o seu adversario xa non puido seguir e que certificou o triunfo por 21 puntos de diferenza. Pedrals, con 14 puntos e 6 asistencias, e Arlen, con 15 e 11 rebotes, foron as máis acertadas dun plantel que se preparou a fondo con vistas a este momento da tempada. Momento no que Uni, Cáceres e Ensino se medirán entre eles para repartirse a orde das tres primeiras prazas, salvo posteriores sorpresas. Os tres saben que estarán na fase de ascenso, pero o lugar a ocupar é importante. Fase de ascenso que, por certo, o Clube Ferrolán confía en poder organizar. Reunión co Concello, boas sensacións por ambas partes que estudian a posibilidade de apostar por ser os anfitrións nesa importante cita baloncestística. Aínda que eso será todavía a finais de abril. O Universitario non quere pensar máis aló do partido do sábado, dende as 5:30 da tarde, en Esteiro ante o Cáceres. Ambos equipos deixaron sen lugar a dúbidas o mellor partido do curso en terras extremeñas que se elevaron as nosas pola mínima tras dúas prórrogas. Agora, queren repetir diante dos seus e descolgar as cacereñas na loita polo liderato. É un bo motivo para dar o do de peito e recuperar as mellores sensacións. Motivación non vai faltar. Ese foi unha boa fin de semana para o noso baloncesto, foi tamén polo triunfo de la Sidrería Ferrol no pabillón da Malata. Os nosos superaron a un rival directo como Rosalía de Santiago, tras un inicio tamén dubitativo, pero despois se soltaron. Foron moito mellores e dominaron en ataque e en defensa para vencer cómodamente para obter un triunfo que lles dá oxíxeno na clasificación. Era unha cita marcada de xeito especial no calendario da Sidrería Ferrol CB. Arrancaba a segunda volta ligueira e o facía ante un rival directo na loita por escapar dos postos de abaixo. Un adversario, ademais, que no debut da tempada dera un severo correctivo aos nosos cando eran un equipo que estaba moito máis verde. Pois ben, no pabillón da Malata chegou a venganza. Ferrol 78, Rosalía de Santiago 55, nun partido onde os ferroláns foron gañando solidez co paso dos minutos e tras un arranque dubitativo lograron dominar todas as facetas do xogo e rematar a noite con tranquilidade. Partido dos que valen dobre polo que sumas ti e polo que deixa de sumar o contrario, que deixou satisfeita toda a parroquia que acudiu ata o recinto municipal. Xa dicimos que a cousa non comezou como rematou. Todo o contrario, foi o Rosalío que saiu máis cómodo á pista e o que gozou das primeiras vantaxes no luminoso.
Nada grave porque o Ferrol se mantiña unha estreita marxe agardándose un momento. Tras o 14-18 co que se puxo fin o cuarto inicial, as tornas trocaron. Os homes de Pablo Rodríguez se fixeron co control e por todo o alto. En ataque melloraron moito as súas prestacións con momentos de gran nivel, mentres na parcela defensiva axustaron para secar a ofensiva compostelán. O resultado o deixa ben claro, no tempo de lecer 39-25. Un amplio colchón que os vermellos xa non deixarían escapar. O terceiro cuarto foi un toma e daca que lle servía máis os nosos, que viron como a súa renta permaneceu intacta. O Rosalía non lle quedaba outra que arriscar nos 10 minutos finais, pero se atopou cun equipo centrado e concentrado que, ademais de aguantar, logrou incrementar a súa vantaxe deixando a neses 23 puntos que serviron para pechar o sábado cun bo sabor de boca. No apartado estadístico e ademais do traballo colectivo de todos os que participaron, destacaron Pape Sec e Edmond en anotación e tamén a superioridade reboteadora dos nosos. Así que tras la xornada número 12 neste grupo de Liga EVA, o Ferrol Clube Baloncesto escala posicións gracias ao seu balance de 4 victorias e 8 derrotas. Por exemplo, supera o Rosalía, ainda que non foi quen de quitarlle o basquetaverás particular. Sen dúbida, isto supón unha boa inxección de moral para os nosos que teñen que pensar xa nos vindeiros compromisos, sobre todo en dar esa imaxe tamén fora da Malata, onde aínda non saben o que festexar un triunfo. A vindeira ocasión para romper esa mala racha lles chegará na peor pista posible, para ser sinceros. Hai que visitar o Chantada, o líder incontestable, con só unha derrota a súas costas. Veremos o que pode dar de si a xoven escadra ferrolá e se pode ter algunha opción de sorpresa. En bom momento chegan e intentarán plasmalo na pista para dar un golpe en riba da mesa que lles dé prestixo. E non todo ían ser boas novas esta fin de semana. As notas negativas nos chegan dende o mundo do fútbol sala, ademais dun xeito parecido, con goleadas en contra para os nosos equipos. Por exemplo, para o Valdetires Ferrol, na primeira división feminina, as nosas caeron 9-2 ante o Burela, o vixente campeón de Liga e Copa, así que é un resultado que podemos considerar normal. As nosas sí, aguantaron un cuarto de hora dando a cara, pero despois o baixón físico foi notable. Non era unha pista propicia e haberá que seguir pelexando. Moito Burela para o Valdetires. Ese pode ser un breve resumo do partido xogado sábado pola tarde na localidade lucense. A un lado, as vixentes campeonas de Liga e Copa con internacionais absolutas nas súas filas que loitan por repetir unha campaña de éxitos. Outro, unha escadra recén ascendida que o deu todo sobre a pista ata que xa non puideron aguantar o ritmo. Resultado final, 9-2 para as locais no pabillón de Vistalegre. Un marcador abultado, pero ollo, non o foi tanto no primeiro cuarto de hora, nin ata o descanso. Despois sí, o mellor fondo de armario do Burela e o desgaste que tivo que facer o Valdetires se notaron e fixeron que a segunda metade fose un trámite de menor interés onde quedaron reflexadas as diferenzas entre unhas e outras. A táctica das ferrolás era habitual, aínda que máis acentuada polo rival que tiña en fronte. Aguantar xuntas atrás e intentar coller algunha contra para meter o medo no corpo ás lucenses. Sen embargo, xa dende o comezo o Burela dominou. Avisou cun tiro ao pau e no minuto 3 subiu o primeiro da tarde o luminoso. Pero aí aguantaba Zaga Verde Branca, cun notable traballo colectivo. A fortuna lle sorriu nunha rápida acción de ataque que culminou Uxía para poñer o empate no minuto 12 de xogo. O malo que a gasolina durou moi pouco máis. O partido se decantou na recta final do primeiro tempo. Burela, sorprendido polo golpe encaixado, desplegou as súas armas e logrou 3 goles máis nun curto espacio de tempo, deixando un 4-1 cando os colexados mandaron as protagonistas á caseta. Foi a mostra do que acontecería tralo paso polos vestiarios. O segundo tempo comezou como rematar ao seu predecesor, con outras 3 dianas máis das laranxas. Despois chegaría o 8-1. Dando paso a uns minutos de máis tranquilidade, onde o Valdetir estivo máis tempo balón coa táctica de porteira xogadora, que serviu tamén para que Melisa puxese o 8-2. Antes do remate, aínda tempo para o noveno, puxo fin a unha tarde na que pesa todo e o que poda reflexar o resultado, o Valdetires pode sacar algunha lectura positiva, xa que deu a cara durante bastantes minutos ante o coco da competición. Unha competición que cambia un pouco pola parte baixa da táboa. Co Vallirana virtualmente descendido, semella que hai 4 equipos metidos na loita. 2 se salvarán, outros 2 baixarán. As ferrolás están con 11 puntos penúltimas, pero a só 3 puntos de distancia da permanencia.
e cun partido contra o colista na casa por xogar, algo que non poden dicir todos os seus rivais directos. Ese duelo precisamente será o seguinte, no pabillón de Esteiro, noutra xornada do sábado repleta de actividade no recinto. Sobra dicir que é un choque que hai que gañar sí ou sí, onde están en xogo gran parte das opcións de salvar a categoría. Se o Valdetires consegue o triunfo, aínda terá que seguir loitando, claro, pero no caso de pinchar, a cousa se pondría moito máis complicada. Tendo esa idea moi clara e co apoio dos seus fieis afeccionados, será o momento de dar a mellor cara e garantir que os tres puntos se quedan en Ferrol. No aguantaron tanto seus colegas do Parrulo na súa visita a Murcia para xogar ante el Pozo B, o talentoso filial murciano. 11-2 caeron os nosos, que foron víctima ademais dun malísimo arranque de partido. Encaixaron dous goles no primeiro minuto. Tarde dura para os ferroláns, que continúan no máis baixo da clasificación. Continúa o calvario do Parrulo nesta etapa na segunda división. Despois de algunha xornada cunha evidente melloría no xogo, que non nos resultados, o equipo ferrolán volveu ás andadas. Si entre semana deixaron a moi boa imaxe ante un primeira como é o Burela, na Copa Galicia, este sábado ensinou outra vez a súa peor versión no duelo que lle enfrontou o El Pozo Murcia B en terras murcianas. É certo que o rival era dos duros, que a cita era a domicilio, pero ese 11-2 final deixa ben claro que só existiu un equipo sobre o parquet e que non foi o noso, que parece sentenciado xa a ocupar o último posto na clasificación de principio a fin. Está a ser un mal ano para todos os compoñentes do clube, que, pese a todo, seguirán pelexando no que resta de liga, que ademais é moito, para levarse algunha alegría ante rivais de menor entidade. Pero para iso terán que sair moito máis enchufados os partidos. Senón, o terán moi complicado, por non dicir imposible. Ese foi un dos grandes males desta xornada, e xa pasou en anteriores ocasións. É difícil comprender como se poden encaixar dous goles no primeiro minuto. Dous golpes, sen tempo para asimilalos, que deixaron o Parrulo en shock e sen saber como reaccionar. A partir de aí, o partido se puxo costa abaixo para eles e costa arriba para os nosos, que visto o visto, parecían conformarse con que o correctivo non fose demasiado duro. Antes do minuto 5 chegou o terceiro da tarde e con el un respiro para os ferroláns, que incluso lograron estrear o seu casilleiro gracias a un tanto de Óscar. Tras respirar e coller forzas, el Pozo volveu a gañar en agresividade e intención, e os goles os acompañaron. Só Jacobo puido dar a réplica para o Parrulo, e o descanso todo estaba visto para sentencia, cun claro 7-2 favorable aos murcianos. Pouca tela que cortar no segundo período, e guión moi parecido. Os homes de Mario Cabo pelexaron e loitaron sen baixar os brazos, pero eran incapaces de igualar as cousas. O filial murciano levou a súa renta ata onde quixo, deixando ese 11-2 duro que caeu como unha losa entre os ferroláns. Non é prato de bo gusto botar unha allada clasificación desta segunda división. Parrulo quedou descolgado como colista da taua cun só punto e do balance goles a favor, goles en contra, case mellor non falar. O rival máis próximo que marcaría permanencia está a 10 puntos xa. Misión imposible. Polo tanto, todos os esforzos se centran en recuperar o equipo do duro golpe e que pense no vindeiro partido. Será na Malata, onde mellor rendemento están a ter os brancos, e enfrente estará o Brihuega de Guadalaxara, que está sito na metade da táboa. Será o sábado dende as 5 da tarde. Os obxectivos que quedan son pequenas batallas, así que será unha oportunidade para lograr a primeira victoria da tempada e demostrar que este equipo ten máis cousas das que está a ensinar na maior parte das xornadas. E nos imos despedindo, eso si, lles lembramos, este xoves a partir das 8:30 da tarde, Gala do Deporte Ferrolán, unha nova edición da Festa do Deporte Local no Teatro Jofre. Ali estarán deportistas, dirigentes, clubes, representantes, en fin, a festa do noso deporte da que daremos boa conta o día seguinte, o venres, aquí, neste programa. Hoxe marchamos, mirando cara ás artes marciais, cara ao 7º curso nacional de Aikido, que organiza o Clube Bunkai, e que o fixo sábado e domingo no pabillón Gómez Noia de Caranza, cunha notable participación de xente que aprendeu, por exemplo, de Roberto Sánchez, un mestre de sexto dan. Con esas imaxes desdeixamos, nos citamos o venres, a mesma hora aquí en Televisión de Ferrol, para falar de deporte. Nada máis, que pasen unha feliz noite. Adeus. Later.
And you're rich old man, you know he's.